Hola, bos días a todos e a todas. Gracias por conectarvos e visualizar esta charla que temos hoxe aquí, desde todos os centros educativos, para todo o profesorado, para as familias, para o alumnado, sobre todo. O que queremos hoxe é, perdoade, son Cristina Fernández Davila, concelleira de Ensino, e estou aquí con dúas persoas, Begoña Prieto Lorenzo, que é presidenta da asociación TDH Móvete polos nosos fillos, e con Ángeles Lores Couto, que é a terapeuta que leva terapias e asesora esta asociación. Bueno, pois nada, como vos decía, agradezo moitísimo que visualicedes esta grabación, vos pasaremos o enlace, e sobre todo o que queremos é presentar a un tipo de persoas, de alumnado, en concreto en este caso, que ten unha característica, que ten trastorno de déficit de atención e hiperactividade, TDAH, comúnmente chamado polas siglas. Estos alumnos teñen unhas características personales que lles dá este tipo de trastorno, que afecta a súa personalidade e que afecta a súa relación no ámbito social, sobre todo, e moitas veces tamén académico. Penso que é unha enfermedade, un trastorno que é descoñecido e que debemos facelo visible, que se normalice e que todo o mundo sepa que este amigo, amiga, o compañeiro ou compañeira de clase que temos e que habitualmente nos relacionamos con eles, pois simplemente ten unhas características distintas ás nosas, e unhas capacidades tamén diferentes. Penso que é un bon momento para saber o que é este trastorno, que significa, que conleva para unha persoa convivir con este trastorno, como se manifesta e, sobre todo, que hai que facer, como se pode recoñecer e como podemos axudar, como podemos integrar a estas persoas con nós que son ou que van a ser tan importantes na nosa vida e que seguramente van a desenvolver actividades na vida diaria que nos van a deixar abraiados. Seguramente serán grandes artistas, grandes deportistas, persoas que poden facer ao mellor 2 ou 3 carreiras á vez. Hai xente na vida, famosos que son coñecidos e que ninguén sabe que son TDAH e son persoas fantásticas e recoñecidas a nivel social, académico e cultural. Así que, nada, vos deixo en primer lugar con Begoña, que, como decía antes, é a presidenta da asociación, unha asociación que ten unha labor moi importante na nosa localidade e na nosa comarca, e que cada vez ten máis familias que se achegan, que necesitan información e que cubre un espacio moi importante que moitas veces a área sanitaria non cubre. Gracias a todos e aproveito para felicitar o Nadal a todos. Grazas. Bos días a todos e todas. Meu nome é Begoña Prieto Lorenzo, son a presidenta da asociación Móvete polos nosos fillos. A Asociación da Nova Creación da Vila de Ponteareas nace co obxectivo de dar cobertura á problemática existente nos rapaces que padecen este trastorno. Aproveito a ocasión tamén para agradecer ao Concello o seu apoio incondicional a esta iniciativa e, sin máis, pasovos a presentar a terapeuta da asociación Ángeles Lores, licenciada en Psicoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, que nos vai a falar sobre o tema, concretamente, no período evolutivo da adolescencia. Moitas gracias, Cristina e Begoña, pola vosa presentación. E aproveito, primeiramente, tamén para dar gracias ao Concello de Ponteareas, tanto ao seu alcalde como a Cristina Fernández Davila, no apoio tan grande que fai desde a creación da asociación. Imos dar comenzo entón a este mensaxe que efectivamente vai dirixido hacia a poboación educativa. En concreto, vou facer referencia a dous períodos evolutivos, a preadolescencia e a adolescencia, e vou tratar de facelo, como me pedía Cristina, un pouco con un linguaxe sinxelo, aínda que hai algunhas dos termos que non vou poder cambiar porque hai que facer referencia a eles.
Vamos a seguir un guión e vamos a falar primeiramente do tema da adolescencia, da etapa da adolescencia. A adolescencia é un dos momentos da vida máis cambiantes, tanto a nivel hormonal como a nivel social. Pasamos de ser infantes a facernos semiadultos. Aí dan comenzo unha serie de inseguridades, aí dan comenzo unha serie de cambios que todos acatamos de forma completamente diferente. Cando entramos neste período da preadolescencia, que abrangue desde os 8 anos hasta os 14, máis ou menos, pois notamos unha serie de cambios e a nivel do TDAH, que efectivamente, como decía Cristina, non é unha enfermedade, senón que é un trastorno, polo tanto non vai haber nada que curar e vai a ser moi fácil de tratar con unhas estrategias psicoeducativas concretas. Pois notamos nos infantes, nos rapaces de 8 a 9 anos, pois unha actividade motórica extremadamente quemante para os pais, para os profesores e para todos aqueles adultos que estamos en contacto con eles. E aí é onde se visibiliza a maior parte dos trastornos de TDAH, e móvese demais. Ben, hai que diferenciar entre un rapaz inquedo e un rapaz con TDAH, non é o mismo, as inquedanzas nos períodos evolutivos da nenez e da infancia son completamente normais, pero cando a inquedanza motórica nos afecta xa o ámbito social, o ámbito académico e o ámbito familiar, aí sí que temos un problema. Que quero decir con isto? Normalmente, unha persoa que ten este tipo de actividade motórica, o seu rendemento académico baixa. Por qué? Porque co TDAH, efectivamente, están afectadas dúas capacidades, que son a atención e a concentración. Na infancia é moi visible e moi fácil de ter estas sinais, non? Donde máis, os terapeutas traballamos nos despachos, resulta tremendamente difícil. Eu son das que penso que debería haber un terapeuta, un psicólogo en cada pasillo e en cada patio de recreo, porque é aí onde efectivamente se diagnostican verdadeiramente os TDAH. Cando vemos un rapaz no patio do recreo que está aillado, que é a mofa de todos os compañeiros, que ten unha relación social incorrecta, inadecuada, que non é aceptado, aí é onde temos que poñer especial atención, sobre todo adultos e tamén compañeiros que os observemos. Non é ter unha presa débil e abalanzarse sobre el para facelo a mofa do recreo. Por qué? Porque aí aparecen a sintomatoloxía xa concreta do TDAH. Efectivamente, hai dous neurotransmisores afectados que inhiben as conductas do comportamento adecuado. Os neurotransmisores teñen un nome que vou decir, pero que non ten importancia, que son a noradrenalina e a dopamina. Están completamente afectados e inhiben condutas adecuadas, correctas. Estes rapaces, polo tanto, son rapaces que incordian constantemente os compañeiros, que están preguntando constantemente, que incordian as clases soberanamente e que están expostos ao rechazo social. Aí é onde empeza o peligro e aí é onde empeza o traballo terapéutico. Ninguén debe ser aillado socialmente, porque iso desencadea condutas depresivas, trastornos de ansiedade e trastornos de personalidade tremendamente complexos de traballar despois nas terapias. As sinais, cando eu vexo un compañeiro no recreo ou no patio que é efectivamente aillado, temos que ter especial cuidado. Hai que acercarse en contra do que todos pensemos e preguntarlle como podo axudar, que é o que pasa, tu veches algún problema, algunha nota que che dixeron que non saiu ben. Aí é onde está o problema. Ben, isto na conducta académica e na conduta social. Son persoas que se aíllan socialmente. A nivel familiar, efectivamente, tamén os rapaces que teñen estas condutas disruptivas fan pais tremendamente responsables, porque están moi pendentes, están constantemente pendentes da conduta do seu fillo. Buscan, por certo,
como non é autónomo nin independiente, buscan facelo máis autónomo, buscan sacarlle as castañas do lume da maneira máis fácil posible. Non é posible. O que temos é que tratar de comprender, tratar, sobre todo, de acercarnos ao problema e tratar de facelos e educalos na autonomía e na independencia. Utilizando, por suposto, o reforzo positivo e dicindo que sí que poden, o sea, aínda que eles son conscientes da súa incapacidade e dos seus problemas, porque as persoas que padecen este trastorno actúan sin filtro, temos que utilizar o reforzo positivo porque dá moi bons resultados, ademais de activarlle os momentos de automotivación, para que non se sintan, pois eso, con un rechazo que os vai levar ao fracaso, tanto a niveis sociais como a niveis académicos, como a niveis familiares, que non persiguen ningún obxectivo totalmente positivo. Ben, isto na etapa dos infantes. Despois entramos xa na etapa da adolescencia. Ben, a etapa da adolescencia caracterízase efectivamente por ser tremendamente tumultuosa. Un adolescente, bueno, pois sempre xa dá traballo en condicións normais, canto máis, pois, cando temos unha afectación como este trastorno do TDAH. Por qué? Porque, como decía anteriormente, actúan sin filtros, traballan sin filtros. Eles lanzan, vou dicir isto a ver que pasa. Entón, aí temos un problema tanto a nivel social, cos amigos, de relación, é unha persoa tremendamente incordiante, é unha persoa que normalmente non cai ben porque, mira, que dice, está constantemente preguntando, está constantemente distorsionando o grupo, solo quere ser el o tal, porque ten unhas características peculiares de non regulación das conductas emocionais. As súas emocións non é capaz de autorregulalas, non é capaz de utilizar o autocontrol debido a esa afectación dos neurotransmisores que comentaba anteriormente. Ben, a nivel familiar, efectivamente, unha persoa con este trastorno tamén nos dá determinadas sinais. Unha persoa que ten este trastorno non escoita, non se fija, olvídase de todo, non retén a información, nin as órdenes concretas. Saben facer moitas cousas, pero son incapaces de leválas a cabo porque teñen fallos nas conductas executivas. Están sempre pendentes como da aprobación social, están sempre pendentes de que se lle valore o que fan, e aí está un dos problemas, que normalmente non son valorados, todo o contrario, son tachados por persoas tremendamente maleducadas, impulsivas, temperamentales, que non pensan o que dicen, os ambientes que non os controlan, non controlan a situación, non son capaces de decir, bueno, ahora mesmo teño un interlocutor diante que é miña nai, teño que autocontrolarme e procurar non decir determinadas cousas porque senón imos entrar en conflicto. Ben, eles non chegan a ese punto de reflexión, non chegan a ese punto de conexión afectiva coa persoa que teñen diante. Dicen todo o primeiro que se lles ocurre e hacen o primeiro que non pensan, sempre, fan, bueno. Dicen que teñen tamén uns prexuicios, cousas de facer cousas sin pensar, sin reflexión. Isto está tamén por valorar porque non todo é malo no trastorno TDAH, non todo ten consecuencias negativas. As persoas con TDAH, aparte de fantasear pois moitísimo, tamén son persoas moi ambiciosas, son persoas que falan correctamente en público, polo tanto serán boas relaciones públicas, son capaces de ver un orden naquel caos que todo o mundo lle está avisando, isto ten que estar así e tal. Teñen fallos na estructuración, tanto material como de pensamentos conceptuais. Son persoas que se adaptan aos cambios, son grandes xeradores de ideas, se faz un bombardeo de ideas coas
persoas que teñen este trastorno saen cousas tremendamente creativas e tremendamente orixinais, pero teñen fallos na execución desas ideas. Isto é como aquel que, bueno, vou poñer un símil porque pode ser moi ilustrativo co carné de conducir. Cando acudimos á autoescuela, calquera de nós, temos un profesor guía ao noso lado que leva os pedales do coche e sabe perfectamente o código de circulación e vainos guiando, pois agora o ceda paso, agora ven un stop, agora que hai sinais continuas non podes adiantar, tal. Funciona como un guía externo. Ben, que as persoas con TDAH necesitan esa guía externa, que lle vaya dicindo por aquí agora non, por aquí... Seguindo co símil da autoescuela, cando vamos ao examen e aprobamos o examen da autoescuela, pois automáticamente vamos a empezar a poñer en práctica todas aquelas cousas que o guía nos estuvo comentando nas clases da autoescuela. Entonces, automatizamos, interiorizamos esas normas. Polo tanto, hoxe, calquera de nós que collamos un coche, sabemos conducir, automáticamente. Por que? Porque interiorizamos esas normas, fixémolas nosas. Ben, pois cos rapaces que padecen este trastorno, os terapeutas tratamos de transmitir exactamente o mismo. Vamos a dar unhas guías e unhas pautas externas, unhas estrategias que pouquiño a pouco teñen que ir interiorizando e pouquiño a pouco teñen que ir utilizando de forma automática. Claro, isto é un proceso moi longo, porque a psicoloxía é psicoloxía, non é maxia. Entón temos que, quizá, un pouquiño máis de tempo que na autoescuela, teremos que estar na terapia e teremos que estar co terapeuta, pero sí que, efectivamente, cheganas a interiorizar. Cando se interiorizan todas estas estrategias a nivel psicoeducativo, é cando o rapaz está xa preparado para traballar de forma autónoma e independente. Aí empeza a xenialidade das persoas que padecen este trastorno. Están sempre dispostos a facer bons amigos, despois de interiorizar esas normas, están sempre dispostos a axudar, teñen un gran poder de decisión, sempre buscan camiños alternativos para conseguir un fin, preocúpanse moito polo ámbito familiar, en contra do período anterior, da preadolescencia, onde parecía un tumulto e os pais empezamos a ter medo. Dios mío, cando este sea grande, a ver que vai pasar con este rapaz, a ver que como vai ser isto na adolescencia e tal. Bueno, pois tranquilos, que coas estrategias e as conductas e os traballos adecuados feitos non vai haber problema ningún na adolescencia. Vai ser traballoso? Por suposto que sí. Por suposto que sí. É como tallar un diamante en bruto, é como se nos dan un diamante que será o noso fillo e aí empezamos a tallalo. Teñen unha capacidade enorme para tratar situacións difíciles cando as estrategias están automatizadas e teñenas dentro de sí. Teñen moitas características positivas, unha delas é que poden levar varios proxectos ao mesmo tempo. Unha persoa con TDAH empeza moitísimas cousas ao mesmo tempo e parece que non vai acabar nada, pero cos reforzos e o esforzo necesario sí que vai a chegar a todos aqueles obxectivos que se propoña, a mellor con máis esforzo, pero sí que vai a chegar. As persoas con TDAH son tremendamente creativas e o TDAH, o trastorno, convírtese, por suposto, nunha oportunidade, nunha forma de traballar co meu cerebro que é diferente, como apuntaba anteriormente Cristina, é peculiar, pero que podo vivir felizmente co trastorno TDAH. As persoas que están ao lado, o primeiro que teñen que utilizar é a comprensión do trastorno. Por iso, a través da asociación, sí que tratamos de facer visible o trastorno e sí que tratamos de facer acercarnos ao problema dunha maneira natural. Non, xa dixen ao principio do mensaxe que non é unha enfermedade, non vamos a ter nada que curar. É unha forma de utilizar o cerebro de outro xeito e de maneira diferente. Hai moitos tipos
Podemos falar pois de un TDAH con hiperactividade, podemos falar dun TDAH con inatención e podemos falar dun TDAH combinado que leva a hiperactividade e a inatención. O TDAH con hiperactividade é máis fácil de descubrir nos períodos da infancia, nos niveles da preadolescencia. O problema da inatención é concretamente na adolescencia. Por qué? Porque como están afectadas as condutas de autorregulación de emocións nos adolescentes, resulta moitísimo máis dificultoso descubrir que é o que lle pasa. Que lle pasa a este rapaz? A nivel motórico, un adolescente de 16, 17 anos non vai estar inquedo, non vai estar movéndose constantemente, pero sí que vai estar a mellor en babia nas clases, ou sí que vai estar nunha conversación longa, non é capaz de resolver, non é capaz de asimilar toda a información. Entón, aí sí que temos que estar moi pendientes, porque como eles se den conta de que realmente son incapaces e de que ese trastorno non saben o que lle pasa, ainda non se lle pode chamar trastorno, pero eles danse conta de que lle pasa algo, e que eu estou-me falando e non me estou enterando de nada, e que eu están-me falando e de repente pregunto, pois, como se llama tu madre? Entón, eles saben que está pasando algo, hai que atisbar o problema e hai que darlle xa as estrategias adecuadas para que empece a traballar con ese cerebro tan peculiar e tan brillante ao mesmo tempo. Como se manifesta? O TDAH a nivel de recreo, a nivel de pasillo, manifestas así. Cantas veces, pois, eu, a mellor, na práctica terapéutica, así que veñen moitas nais e me comentan, fun ao colegio e viñen chorando porque meu fillo está no recreo pero só dá voltas arredor dun árbol. Bueno, iso é tremendamente preocupante porque ese rapaz está aillado xa socialmente. Claro, a influencia dos colegios é moi grande porque son moitas horas as que pasa o rapaz aí. Claro, se seguimos con esta práctica habitual de que saímos ao recreo e dou voltas en solitario arredor dunha árbore, pois non é unha conducta excesivamente correcta nin que nos vaya a aportar beneficios a nivel persoal. Este rapaz pode desencadear un trastorno afectivo importante que o pode levar a unha personalidade pois hermética e nas últimas etapas da adolescencia tomar decisións pois que a mellor non son excesivamente productivas. Por que comento isto? Porque efectivamente non hai evidencia científica ni nada que diga pero sí que os niveis de suicidio na adolescencia sí que están en incremento. Hai cantidad de rapaces que por non buscar ou topar axuda concreta no momento adecuado, pois toman decisións de aburrimento, claro, como, a ver, vou a ser un pouco drástica, pero como tirarse por unha ventana, verdad? Cantas noticias deste estilo, pois tivemos oportunidade de escoitar. Ese non quere decir que sea o camiño que se vaya a chegar, nin o fin que teña este trastorno. Por suposto que non, pero sí que a mente ten un poder impresionante e todos os trastornos da personalidade, todos os trastornos afectivos e todos os trastornos que non sexan correctos e adecuados sí que teñen que ter unha atención por parte profesional e por parte do entorno familiar. A comprensión é a mellor medicina. Por suposto que o trastorno TDAH ten repercusións sociais, ten repercusións a nivel de relación e ten repercusións emocionais moi graves. Entón, atendendo, sobre todo, as máis importantes, que serían as sociais, para min entender, as emocionais, o TDAH ten connotacións negativas porque non hai regulación da conducta emocional. Moitas veces, explicándolle isto en terapias, pois intentas decirlle que temos que autorregular a conduta, pero como se fai iso? Claro, pois mira, a mí se me dá unha nota de matemáticas e eu puxen todo o meu empeño en estudiar a asignatura e saquei un 7,
vale, pois é a recompensa ao meu esforzo. Hai que enseñarlles que a recompensa ao esforzo. En ningún caso, a desregulación da emoción sería, bueno, aprobei matemáticas, saquei un 7, vou a contratar a banda de gaitas de Ponteareas e facer unha festa polas calles. É desproporcionada. Efectivamente, as persoas TDAH sin tratar teñen unhas respostas emocionais desproporcionadas que chegan pois a ser incluso, pois, non sei, como excesivamente extravagantes. Entón, iso é o que temos que evitar. Entón, que quero dicir con todo isto? Que un bo trato aplicado desde as edades moi tempranas pode evitar estes déficits nas capacidades afectadas do trastorno, as capacidades afectadas que decía ao principio desta charla, que eran a atención e a concentración. Así, podemos evitar esa falta de rendimento a nivel escolar, esa percepción de sí mismo como que eu non sirvo para nada. Iso é o que hai que evitar. Así como facer un desarrollo da competencia social axeitada. Cando eu vexa compañeiros que efectivamente falan en exceso, que teñen unha verborrea que este imparable, ou que dice cousas pois a veces non sin sentido, porque sí que utilizan o sentido, pero que non chegan a ningún fin, pois debo, é unha sinal, bueno, aquí pasa algo. Do mismo modo que cando vexa a unha persoa herméticamente pechada en sí mesma e que non fale e que non lle guste e tal, tamén, porque ten as dúas partes, tanto pode ser por exceso como por defecto. Pode encerrarse en sí mesmo e pode ser moi difícil chegar a él. A manifestación do TDAH tamén se ve na calidade do traballo, por suposto. Entonces, a calidade do traballo dunha persoa que ten este trastorno é moi liviana, por eso o rendemento é baixo, por eso os profesores se queixan, é que falta traballo, non é porque é que non adiantan, eles buscan unha gratificación inmediata, buscan, isto é así, xa ten que aparecer a recompensa inmediatamente, non hai unha recompensa no longo do tempo. Despois teñen a cantidade de traballo sempre é escasa. Eles, con mínimo esforzo, pretenden chegar ao máximo resultado, e iso tampouco é posible. E o rendimento, por suposto, que tamén hai baixa. E a regulación no nivel de alerta. Non son capaces de manter a atención, entón non chegan a entender as instruccións completas de un traballo, de unha finalidade que teñamos que levar a cabo, non son capaces. Entón, aí chega tamén o sentimento de impotencia e de eu non sirvo para nada. Eu non sirvo para nada, e aí xa empezamos a tocar o nivel de autoconcepto. As persoas que teñen trastorno TDAH sin un tratamento adecuado, pois a mellor teñen un autoconcepto, unha visión de sí mesma, que é o autoconcepto extremadamente negativo, extremadamente baixo, non, é que eu para isto non sirvo, excluinte, xa se excluen eles, non, eu deso non, cando efectivamente non é así. Todo o contrario, hai unha correlación moi alta e moi elevada entre trastorno TDAH e CIs moi elevados. Despois comentarei tamén algunhas persoas tremendamente brillantes. Non quere decir isto pois que os rapaces con TDAH teñan todos este nivel de autoconcepto tan negativo de sí mesmos, pero, bueno, a maioría sí. Isto tócanos o nivel de autoestima. Autoestima, cando se toca a autoestima de unha persoa, bueno, pois aí xa empezan a chegar dentro de min pensamentos moi negativos acerca de miña propia persoa. Entonces empezo a decir que non, que eu isto non, é que eu non fun capaz, é que eu non son capaz, é que outro día intentei falar en público na clase e saliume mal, eu para iso non sirvo. Eu fixen o examen de non sei que tal e saquei un 2,5, eu para iso non sirvo. Empezan a decir non, que se poñen eles esas limitacións, que se poñen esos límites, e xa, pois, o intento e o esforzo non lles merece a pena. Entonces aí temos xa un problema da
autoestima, de personalidades infravaloradas, con un nivel o sea, para min a personalidade é fundamental. Unha persoa faise desde pequeno. Entón, aí temos a infraestructura e a autoestima. Se a autoestima está tocada, vamos a ser un adulto con problemas de relación familiar, laboral, despois acarrea moitísimas máis consecuencias negativas. Quero chegar a este punto dicindo que, efectivamente, o TDAH, se o padecemos, non o vamos a deixar de padecer nunca. É un funcionamento peculiar do noso cerebro. Polo tanto, vai nos acompañar ao longo da nosa vida. Por iso é moi importante que aprendamos a vivir con el dunha maneira eficaz e feliz. E que sí que se pode, se se traballa adecuadamente e correctamente. Calquer rapaz que note algunha sinal do trastorno que eu acabo de comentar, pois que se sinta incapaz, que teña palpitacións cando empeza a expoñer un traballo na clase, que se vexa illado no recreo, que non cae tan ben, que saiba que, por suposto, todo iso pode cambiar e pódese convertir no rapaz normal, popular, cunha personalidade atractiva, que guste, con ideas que se apoyen por parte dos outros compañeiros e que se pode cambiar. Pódese cambiar dunha maneira tan sinxela como de utilizar estrategias adecuadas. Que se lles enseña tamén a estes rapaces? Bueno, pois que escoitar é tan importante como falar, porque eles, pois dado a afectación que teñen, pois non escoitan. E, bueno, eso parece mentira, pero xa a propia naturaleza o fixo, verdad? Porque nos deu dúas orellas e unha boca, sempre para escoitar o doble do que falamos. Entón, iso que se lles pretende tamén transmitir a estes rapaces que padecen este trastorno. En terapia tamén tratamos de transmitirlle que as pausas e os silencios tamén forman parte do ritmo da música e son importantísimos. Cando un fai unha pausa nunha orquesta e un silencio, ten tanta repercusión como o sonido do violín. Entón, hai que enseñarlles a aprender a esperar. Eles non están habituados a reflexionar. Eles é sempre pa diante, completamente conducta impulsiva, acción-reacción. E daí lle veñen a maior parte dos conflitos que teñen tanto a nivel académico como a nivel familiar e social, por suposto. De feito, hai certas repercusións que se notan despois na vida adulta, que, bueno, fulanito empeceu 3 traballos e ningún o quere. Non é que ningún o queira, é que, claro, se non estamos acostumbrados á conduta reflexiva, a aprender a escoitar, a tal, e queremos chegar a un traballo e impoñer o noso criterio dunha maneira temperamental e impulsiva, o máis fácil que pase é que digan, pois non se contrata e que entre o seguinte. Entonces, temos esos problemas despois a nivel adulto. Entonces, é moi importante que este trastorno se trate dende edades moi tempranas. É un proceso longo, pero é un proceso moi beneficioso para eles. De feito, hai xente que comenta, pois mira, eu na adolescencia tiña estos problemas, bueno, incluso hai xente que tiña sintomatoloxía depresiva e que pasou completamente desapercibida, sin atender. A ver, a sintomatoloxía depresiva hai que ver de onde ven e hai que tratar de sair de ese cúmulo de experiencias negativas, porque senón, se queda con nós e se encapsula, seremos persoas pois con carácter depresivo e tremendamente infelices e tremendamente amargadas. Entón, é moi importante que se retome desde edades moi tempranas. Ben,
Despois de ver as manifestacións e a problemática en sí, que penso que se entendeu máis ou menos, porque isto vai dedicado á comunidade adolescente, non vou a tratalo moi técnicamente, vemos que alumnos con TDAH tratados de maneira significativa e tratados de maneira correcta pois son capaces de darlle volta ao expediente académico e de non aprobar a ESO a telos matriculados actualmente pois en ciclos superiores ou en ciclos medios ou persoas que acaban 2 carreiras que, bueno, que quero decir con isto? Que o TDAH se convirte nunha oportunidade, efectivamente, nunha oportunidade grande que se pode aproveitar tanto a nivel social como a nivel profesional. Dixen que iba a comentar algúns famosos que sí, que teñen TDAH tal, un deles é, bueno, Pablo Motos, por exemplo, Michael Jordan, o fundador de Apple, que máis, agora mesmo non me sale ningún outro, pero bueno, que son persoas que efectivamente teñen este cerebro e funcionan con este cerebro e brillan dunha maneira pois espectacular. Entonces, temos que ter en conta todas as sinais que nos leven a saber se o padecemento do TDAH está aí para atallalo de maneira moi temprana e traballar con eles de forma eficaz. Temos a sorte de que, bueno, pois agora mesmo, pois, bueno, tanto a nivel de asociacións como mesmo nos colexios, os profesores si teñen en conta estas variables e si que as traballan e si que están pendientes e prestan moita colaboración aos terapeutas cando vamos a falar cos orientadores e cando vamos a falar con tal, facemos un traballo conxunto para que estes rapaces pois integren dunha maneira moito máis eficaz na comunidade académica e educativa, porque se non se fai este traballo conxunto, as conductas poden ser tremendamente conflictivas e tremendamente disruptivas. Entonces temos un rapaz que padece este trastorno e non se entera e que pasa pois a maior parte do tempo no pasillo, porque está sempre fora de clase. Por que pasa isto? Porque, bueno, son rapaces incordiantes, hai que saber traballar con eles, claro, hai que saber o que lles pasa. Entonces, cando o meu fillo, isto vai directamente para as familias, ten 3 apercebimentos e pasa 3 horas fora da clase, sí que debo ir polo cole a falar ca tutora ou ca orientadora ou ca xefa de estudios a ver que é o que está pasando. Entonces, a partir de aí, preguntarlle directamente ao adolescente que é o que pasa, como te sintes. É moi importante preguntar como te sintes antes de preguntar que notas sacaches. É moi importante. É moi importante preguntar con quen xogaches no recreo, aos do período máis de infantes, que notas sacaches en sociais. O rendimento académico está directamente relacionado co nivel de autoestima que eu presente en cada momento. Se eu teño unha autoestima correcta e adecuada, se eu teño un funcionamento emocional axeitado, eu vou ser capaz de rendir académicamente. Eu vou facer as cousas contento, eu vou facer as cousas con as normas que me leven pois a un resultado óptimo. Bueno, xa se é un 5, un 6 ou un 7, xa o valorará o profesor, que para iso está, pero que vou a chegar a cumplir eses obxectivos. Entón, é moi importante ter rapaces felices e ter rapaces contentos para que o rendimento académico chegue ao seu pleno desenvolvemento, chega a un resultado óptimo. Por iso, un rapaz con este trastorno, que se sinta el mal, pois eu sinto mal, pois sempre me sinto triste, pois eu penso que non vou ser capaz, pois eu que salo ao recreo e todo o mundo se mete comigo porque levo, eu que sei, determinadas deportivas ou determinada roupa ou tal. Unha persoa que este sempre no punto de mira do grupiño, que sea mofa de tal, debe xa é unha sinal. Tanto el como os que están ao redor que pretendan axudar, porque sempre hai amigos de boa vontade que intentan axudar e temos que estar pendientes e non machacalos directamente. Temos que tomar xa algunha medida, é dicir, bueno, pois mira, que te pasa? Vamos a falar ca tutora, vamos a falar ca orientadora, vamos a comentar na casa e tal, e aí ten que entrar o nivel de comprensión dos adultos para que podamos axudar a estes rapaces.
Bueno, a nivel académico temos que saber tamén que unha persoa con este trastorno asustalle xa o traballo da semana que ven, non é do actual, e que xa se asusta e se aturulla co traballo da semana que ven. Madre mía, que dentro de... Porque eles non teñen unha estruturación e unha planificación das tareas, non teñen o traballo organizado, non teñen unha planificación no longo do tempo. Entón, cando un adolescente se vexa xa así, desa forma, e dice, que teño o día 25 un examen, estamos a día 9 e eu xa estou agobiado. Claro, que estamos facendo? Obstaculizando o proceso correcto de rendemento académico, porque unha persoa que este con ese sentir de negatividade non vai a ser capaz de chegar a uns resultados óptimos. Por que? Porque non teñen a conciencia do tempo tampouco. O tempo para eles é completamente ilimitado. Entón, pérdense na organización escolar. Aí do símil que facía, onde ten que haber un guía externo. Ese guía externo pode ser que unha das modalidades que dá eficacia, colocar o rapaz ao lado dunha persoa que teña esa estruturación e esa planificación que se os hai nos coles, non? Unha persoa que sea extremadamente organizada, bueno, pois colocamos ao lado, por exemplo, a unha persoa que teña este trastorno. Entón, por a técnica do modelado, por copiar del, pois vai entrando e vai buscando estrategias para chegar aos mesmos resultados que o compañeiro. Cos adultos, nas casas, pois sí, os pais teñen que facer de guía externo, teñen que facer como o profe da autoescuela, ven con posits, ven con tal, agora tens que facer isto, agora é isto, a tal hora, organizando hasta que el automatice. Cando el interiorice todas esas normas e as automatice, xa o vai facer el solo, pero sí que tarda, sí que tarda. A veces van moi rápido tamén en tarefas que requiren, a mellor, un pouco máis de lentitud, despois van moi lentos en outras tarefas que requiren máis rapidez. Non hai unha regulación do comportamento das condutas axeitadas. Por eso mesmo, polo que decíamos, porque non hai conciencia do tempo, é ilimitado. Entón, un rapaz con trastorno TDAH sempre vai ter tempo. Eu teño tempo. O tempo, claro, o tempo hai que dicirles que non, que o tempo que se acaba. O sea, o día ten 24 horas, hai que organizalas moi ben, porque senón non nos dá tempo para todo. Entón, iso é o que temos que tratar de transmitir. Temos que utilizar esta realización dos guías adultos, pois eso, o que decía, con cartéis, con dibuxos, con fotos, reloxos, con señales acústicas incluso, que lle digan, ahora hai que despertarse, ahora hai que facer isto, ahora hai que... O sea, estruturarlle o ambiente, estruturarlle as rutinas, para que a organización e a planificación sea a correcta para que chegue aos resultados óptimos. Claro, isto é moi laborioso. Isto é moi laborioso e isto podese facer na casa con moito tempo, claro, a veces haino e a veces non o hai. Entón, claro, andamos moi estresados con un rapaz que ten este tipo de problemas. Eles non son capaces de facelo por si só, hai que axudarlles. Eles necesitan da guía externa para interiorizar todas esas normas que todavía non teñen interiorizadas. Quero dicir con isto que o adulto debe ser o guía convertíndose no control externo que lle falta ao que padece o TDAH. É moi fácil de observar, xa digo, en pasillos, en recreos, moi fácil. Aí é onde habería que estar, aí é onde habería que tal, porque enseguida, bueno, as edades tempranas son moi cruéis, non miden os niveis que chegan incluso ao insulto, non nivel de maldad, pero que, bueno, se van dicindo cousas hasta que a unha persoa se amachaca duramente. Nos pasillos, entón, e nos recreos é onde deberíamos
observar todas estas cousas. Unha persoa que non se senta a gusto, que teña dificultades de autocontrol tanto nas relacións sociais como nas reaccións que teña no cole e tal, debe buscar axuda e dicir, a min pásame algo, non sei o que é, pero vou comentalo con alguén a ver si pode ser isto, porque todos temos algunha cousiña que perfilar. Xa decía antes que os que padecen, os rapaces que padecen TDAH son como un diamante en bruto que temos que darlle forma. Eles non teñen o esquema de párome, reflexiono, observo, penso, decido e actúo. Non. Hai que enseñarlles ese esquema de comportamento que sería o axeitado. Unha persoa que ten o esquema conductual de acción-reacción, pásalle algo. O sea, se eu teño, incluso a observación a cada un de nós, se eu teño esas reaccións así tan impulsivas e tal, podería facer unha pequena consulta a ver se é o que pasa, a ver que é o que pasa. Se hai un padecemento de trastorno TDAH ou ben, pois non, é unha conducta impulsiva pois puntual, que tamén pode pasar. Os rapaces que padecen o trastorno tamén a miúdo non saben cal é a miña tarea, que é o que teño que facer, como a planifico, como fago este plan de traballo, como fago para seguir este plan. O sea, como hai un fallo nas funcións executivas da conducta, non saben o que teñen que facer porque teñen mentes, pois, efectivamente brillantes, pero non saben como leválas a cabo. Aí está o guía externo, para que lle guíe para a consecución do resultado óptimo. E despois, ao final, a autoevaluación, e aí entra xa o autocontrol das conductas emocionais. Bueno, e con isto penso que intentei transmitir así un pouco de xeito coloquial e a comunidade da adolescencia pois os problemas que poden padecer e como os sinais que os deben ter en alerta. Non hai unha preocupación excesiva por pensar e que che digan, pois sí, mira, diagnóstico TDAH, non pasa nada, non hai nada que curar, a veces, pois mira, os neurólogos e os neuropsiquiatras dan unha pastilliña, que tamén quería comentar, que non ten nada de malo, que é o metilfenidato, e que o único que fai é regular o baile deses neurotransmisores. O metilfenidato equilibra eses neurotransmisores e aí empeza unha persoa con TDAH a súa vida normal e a súa vida completamente feliz e sin ningún tipo de problema. O metilfenidato é unha medicación que non crea adicción, que se pode deixar en épocas estivais, pero que nos axuda, pois en épocas a mellor académicas, para mellorar o noso rendimento. A veces non é necesario, iso ten que pautar un médico. Claro, non somos os psicólogos os que temos que dar a medicación, pero a veces, como o diagnóstico ten que ser multimodal, ten que ser feito por un pediatra, por un neuropsiquiatra, por un neurólogo, por un psicólogo e máis pola información da familia e dos profesores, aí fais o diagnóstico e aí o neuropsiquiatra neste caso ou o neurólogo pautaría o metilfenidato ou non, se ve que non é necesario, pois tamén se pode facer a terapia sin ningún tipo de medicación, vale? Comento porque, bueno, hai moitas familias que se ansían, agora teño que dopar o rapaz e ten que tomar unha pastilla, non pasa nada, non pasa nada. O único que vai facer a pastilla é facilitar o traballo dese guía externo para que este rapaz aumente a súa capacidade de atención e de concentración e poidamos traballar pois máis axeitadamente con el. Ben, o último punto que quería tratar era, bueno, que xa máis ou menos dixen que é a que profesionais acudir. Mira, o primeiro lugar de observación sempre é a familia, despois o cole e despois, efectivamente, xa empezamos cos que dixen agora, non? Co pediatra, neuropsiquiatra, neurólogos, tal.
aí fais o diagnóstico e aí empezase a traballar cas terapias psicoeducativas. Ben, eu penso que nada máis, de todas formas, a través da asociación podemos dar moita máis información a aqueles que pensen que teñen a mellor pois un afectado por TDAH ou algunha persoa que este no momento da adolescencia e que atisbe algunha sinai da que acabamos de falar, pode acercarse á asociación que ahora mismo, como decía a nosa presidenta, bueno, pois non temos un local concreto onde tal, pero sí que temos un centro colaborador en Ponteareas que é o Centro de Estudos Tempos. Ben, pois aí calquera de nós, tanto a presidenta como outros profesionais que están traballando con nós, como eu mesma, pois daríamos a información pertinente a cada un que tivera pois algunha dúbida sobre o trastorno ou o asesoramento, se quere facer un diagnóstico ou, bueno, calquera dúbida que lle xurda do trastorno TDAH. Decir tamén que temos unha páxina de Facebook onde vos podedes poñer en contacto directamente coa asociación. Aí creo que hai un número de teléfono, bueno, donde, bueno, ven a presidenta ou calquer profesional da asociación podería, pois eso, darvos cita con calquera dos profesionais que colaboran con nós. E aí, pois, estaríamos encantados de prestar a nosa axuda, a nosa aportación. E, bueno, pensamos que o traballo da asociación é interesante porque isto é para todos. O sea, aquí buscamos unha boa praxis e un bo traballo para que a sociedade, que a base de todo, pois, poida funcionar un pouquiño mellor. Os rapaces con TDAH, desde logo que poden aportar moitísima cousa positiva á nosa sociedade. E, sin máis, bueno, xa me despido e aquí quedo pois a disposición na asociación de todas aquelas preguntas ou dúbidas que poidan xurdir a partir deste mensaxe que eu dirixo á comunidade educativa e adolescente de Ponteareas. Moitas gracias pola vosa atención e ata sempre.